Estamos aquí neste arrancar este San Paio 2024 con 5 ou 6 días de festa no cal temos unha programación para toda a xente da Estrada, para toda a xente de Galicia que nos achegue a esta capital das festas en este fin de semana como programación que xa o falábamos en este pregón con pregoeiros de luxo, con Lito Garrido, flamante cantante da Orquesta Panorama, dunha das máis importantes de España, das orquestas, e tamén de César Romero, con outras das caras da verbena importantes que tamén como orquesta estradense quere estar simbólicamente en este pregón nunhas festas, nunha programación que ten pois orquestas, concertos, Milladoiro, Broken Pitch, tributo a Juan Pardo, hoxe vai estar aquí The Rapants, por lo tanto, variedade de actuacións distribuídos por todos os nichos, por todas as esquinas do noso casco urbano e tamén en estas auténticas prazas que hoxe xa se convirte en unha auténtica festa disposta, pois eso, para recibir a moitísima xente que se queda a disfrutar destes grandes días de festa aquí, desde o 25 hasta o 30 aquí na Estrada. Bueno, pois a verdad que foi unha honra pois ser pregoeiro das festas do San Paio da Estrada. Nada, decirvos que mañán en todas as festas tendes que asistir masivamente, pero especialmente mañán que estamos a Panorama aquí na Praza do Concello, vale? O sea que os esperamos mañán. Biquiños para todos. Bueno, a verdad que é un orgullo para min estar aquí pregonando aquí co meu amigo e compañeiro Lito. Para mí é un orgullo, unha honra estar aquí en San Paio pola parte da Estrada, de que Cinema temos a sede aquí, pola parte do corazón, que, bueno, por Carlos Barruso tamén é un orgullo pois estar aquí e disfrutalo en familia, e ademais por primeira vez co meu fillo diante de un aniño, así que, bueno, todo emoción, así que, bueno, moi agradecido. Desde aquí agradecer a Radio Líder que esté entre nosotros y quiero aprovechar la ocasión para deciros que os acerquéis durante toda esta semana a la Estrada, porque tenemos todos los días repleta de eventos culturales, deportivos y básicamente música de todo tipo, desde, bueno, orquestas, atracciones, flamenco, mariachi, bueno, y alguna cosa más que se me quede en el tintero. Repito, la Estrada para estos días os va a recibir con los brazos abiertos. Muchas gracias. ¡Y ahí vamos! Ahí comienzan las festas de San Paio 2024.